Bo día de novo. A plataforma de afectados pola A57 denuncia a afectación nas zonas de Armida, Pintos, Tomeza e Vilaboa, que se verán prejudicados polo deterioro irreparable do ámbito e polo impacto severo no patrimonio artístico e etnográfico nos seus dous extremos, ao sur en Vilaboa, sobre o Camiño de Santiago e a Vía Romana 19, e ao norte, no lugar de Pinto, sobre o Camiño Real de Rivadavia. Outro motivo de preocupación é o problema do abastecemento de agua e a degradación dos acuíferos e das minas. Non obstante, non serán os únicos afectados por esta prescindible obra, xa que todo o ecosistema verase afectado. En realidade, é un corredor sin entradas nin saídas e sen conectar as parroquias polas que pasa. Na súa cega aposta polas grandes infraestructuras para o transporte e o motor, co que se pretende facer a motor un negocio para as grandes constructoras e unha ruína para o conxunto da sociedade. O trazado da A57 pretende unir Pontevedra a Vigo cunha autovía sen peaxe. O seu primeiro tramo de 6 km entre Vilaboa e Armida é un exemplo. 84 millóns de euros sen contar expropiacións. Unha tramitación absolutamente irregular co comenzo das expropiacións antes de ter aprobado o estudo do impacto ambiental. Un impacto ambiental inaceptable destruindo o Monte da Fracha, afectando hábitats de especies protexidas e ameazadas e numerosas minas de auga. A circunvalación de Pontevedra en realidade non é tal. A veciñanza debe percorrer 7 km pola Nacional 505 para chegar a Vilaboa antes de tomar esta infraestructura. Pontevedra, por outra parte, xa ten unha circunvalación, autoestrada A9. Esa autoestrada de peaxe xa debería de ser unha autovía gratuita, porque é a verdadeira circunvalación de Pontevedra. Si se construíra A57, sería previsible que esta restara gran cantidad de tráfico a AP9, co cal poderíamos topalo con que temos unha autovía A57 e teñamos que rescatar a autoestrada A9. Polo tanto, queda outra vez demostrado o gasto innecesario que se pretende facer. Galiza conta actualmente con máis de 100 km de vías de alta capacidade, moi por riba da media europea. O conxunto da humanidade afrontamos dous grandes retos, o cambio climático e a superación do pico do petróleo con consecuente fin da era do petróleo barato. Polo tanto, o primeiro que temos que facer é optimizar o uso do que xa temos. Se denuncian impactos sociales e ambientales e un inadmisible sobrecoste innecesario. O máis sensato sería acelerar a revisión da autoestrada que ter unha carretera nacional, unha autovía e unha autoestrada todo xunto en 10 km. As estradas convencionais, mentras tanto, están en plena degradación do firme da señalización. Esta construcción supondrá a afección directa de ao menos 3 ríos de grandes volumes e outros de menor volumen, afectando numerosas poboacións de anfibios e afectando tamén o Lic de San Simón por alteración das aguas que desembocan nesta zona donde se topan as aves que forman parte deste Lic. Presenta ademais unha elevada población de xabaríes e de outros mamíferos como lobo ou poni galego. Non se entende, pois, o gasto nun proxecto irreflexivo, cando se están deixando de investir en investigación, en sanidade ou en educación, que deberían de ser sectores prioritarios no seu investimento. O traxeto entre Vilaboa e Armida, de pouco máis de 6 km, parte un monte pola mitade, afecta o nacemento dun río, a unha decena de captacións de agua, a un castro, o Camiño de Santiago, a outras vías históricas, e nisiquera conecta as parroquias que atravesa entre sí. A afección é maior no lugar de Pintos, que se parte con taludes de 60 metros e toca 50 puntos de auga. Queda comprometido o Castro da Faresia, o Camiño de Santiago, a ruta histórica dos arrieiros en Rivadavia, a Rivadavia e a flora e a fauna locais. Os técnicos do propio goberno de Pontevedra recoñecen que provoca un dano ambiental demasiado alto para proseguir con esta obra. Polo tanto, non seguimos apostando
polo transporte público colectivo, polo transporte de ría, polo transporte en tren o tren de proximidade, e deixarse de vías de alta capacidade que non solucionan o problema dos galegos e das galegas e que, sin embargo, supoñen un tremendo gasto que se, non se gasta en outras cosas moito máis importantes, como pode ser a educación ou a sanidade, incluído o tratamento dos pacientes con hepatitis C. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Popular.